Esta semana fun mercar o xornal aí no meu barrio Monte Alto, barrio obreiro por antonomasia, onde naceu, ademais, un compañeiro a quen estimo moitísimo, que se chama Manuel Rivas. Estaba mercando o xornal e dixenlle o quiosqueiro El País, e de repente sentín unha voz ao meu carón, que era un señor que a todas luces fora ou era labrego, e se me quedou así mirando e dixo: o país onde vai? Xa os carallaron afeito. Bueno, pois iso, señor Callonara, é o que os galegos chamamos retranca. A Méndez Ferrín non fai falla que volo presente, pero, bueno, il quería estar aquí, pero non puido. O que imos ver agora é unha entrevista que lle fixemos e que filmou o compañeiro Jorge Gil. En Galicia, como no resto do Estado español, como en Europa e no mundo inteiro, é preciso unha refundación da esquerda. A mí dá a impresión que nos países de sistema capitalista esa urxencia é ainda maior. Acaban de conducirnos polas leis ineluctables da acumulación capitalista, acaban de conducirnos a unha das crises máis dolorosas e máis profundas que sufriu o sistema. E cando digo que sufriu o sistema, estou pensando sobre todo nos traballadores e no resto do povo, que son os que pagan sempre as consecuencias. É un momento en que nos lugares onde o capitalismo domina, onde o mando capitalista domina, este faise máis e máis cruel segundo os métodos establecidos no que os estamos chamando neoliberalismo. Fruto dese neoliberalismo, desas políticas neoliberais, esta crise. Por lo tanto, é preciso reaccionar orgánicamente frente ao caos, establecer a orde. E a orde establece-se únicamente mediante a organización. Non valen os individuos isolados, non valen as conciencias sin outras conciencias solidificadas. Existen as masas, existen as multitudes, e as multitudes son as que teñen que corregir a debacle. E esas multitudes teñen que reorganizarse. Unha reorganización ou unha refundación da esquerda en Galicia faise moi urxente, moi necesaria, posto que a ameaza permanente da dereita, por outro lado, no resto do Estado español, pero dunha dereita en Galicia moi concretamente galegófoba, antigalega, antinacional, exixe que esa esquerda, única garante das liberdades nacionais de Galicia, se organice. A mí preocúpame, teño que dicirlo, profundamente a palabra refundación da esquerda, porque moitas veces con palabras e con expresións semellantes ocultase unha traición á esquerda, unha desviación da esquerda de cara a posicións capitalistas, vía humanitarismo, vía solidaridade mal entendida, vía democratismo. Establecense posicións que se pretenden de esquerda, pero en realidade son combatentes e militantes de dereita. Ten que ser unha esquerda que sexa netamente anticapitalista, que sexa netamente antiburguesa, que sexa netamente de dirección obreira. Eu creo que sin a dirección do proletariado non hai posibilidade de refundación de ninguna esquerda. Pódense inventar novas formas de organización e debémoslo facer, porque cada época ten que inventar a súa nova forma de organización e de combate, pero hai cuestións que son permanentes. Nunca desde a intelectualidade pequeno-burguesa pode vir nada máis que luces isoladas. Nunca a luz total. A luz total é cando as masas e o proletariado asumen a súa función histórica e actúan sobre a historia.